Onte, a última hora mañán, Víctor Freixanes díxome que estaba con febre, que non podía vir. Entón, díxenlle, se ti envías o teu texto, pois o leo. Dixo, non, que aínda el gusta máis de falar con notas. Teño o guión e tal, dixen eu, sí, pero entón dixo, escribe ti algo. Entón, antes de xantar, que estivo Carla na miña casa, e despois, cando marchou, estiven escribindo, pero afortunadamente, a última hora da tarde, Víctor enviou un texto breve. Entón, vou ler o texto de Víctor e despois vou contar algo do que eu tamén preparei. Víctor Freixanes e o texto Nélida de Cotobade. Sinto de corazón non poder estar presente nestas palestras arredor da obra e a memoria da nosa Nélida de Cotobade, como lle din algúns nas terras de Almofrei, Carballedo e Borela, de onde eran os seus pais e onde pasou 2 anos da súa infancia. Era común nas familias emigrantes, aquelas que tiñan posibles, enviar os seus fillos ou fillas á terra dos avós, para que non perdesen a memoria das raíces. Fíxose entre os emigrantes a Europa nos anos 60 e 70 do século pasado, entre os netos e netas de emigrantes en América cando conseguían unha posición económica, tal os pais de Nélida Piñón. Coñecín a Nélida cando a presentei nunha conferencia no Consello da Cultura Galega en Santiago. Traballábamos daquela na versión galega da República dos Soños. Paréntese, Víctor daquela era o director da editorial Galaxia, onde se publicou a República dos Soños en galego, traducida por Carme Dolores Torres París. A República dos Soños é a nosa gran novela de emigración. É a máis ambiciosa, representativa do mundo que ten os pés nas 2 beiras do Atlántico, en Galicia e no Brasil. Hai novelas de galegos en Cuba, en Bos Aires, textos literarios con protagonistas galegos en Venezuela, en México, en Chile, en Uruguai, mas ningún con tanta intensidade como esta historia de Madruga, Venancio, a bella Eulalia, que morre na primeira páxina, o avó Xoán, que leva dentro de sí todas as historias de Sobreira, Odete, Tobías, Miguel, Bento, Antonia e, sobre todo, Breta, que herda o don das palabras e coas palabras do avó, a forza do pasado e da propia identidade. Ramón Villares, na resposta ao discurso de ingreso de Nélida Piñón como académica de honra na RAG, fala da memoria como sustancia narrativa para definir os textos de Nélida referido á República dos Soños, memoria dos seus, da súa estirpe, que nos primeiros anos do século XX cruza o Atlántico para buscar unha vida nova nas terras do Brasil. É memoria propia dunha escritora que construe unha parte da súa identidade sobre eses 2 mundos, 2 esteos que sosteñen o edificio da creación. A gran achega de Nélida Piñón ás 2 literaturas é a ensamblase deses 2 mundos que son raíz e tradición, o grandioso e exuberante do Brasil e a tradición íntima, case doméstica, secreta, pero non menos decisiva, das raíces galegas. O dicionario da RAG define epopea como un feito digno de recordar polo seu carácter heroico e polas grandes dificultades ou esforzos que supuxo para os seus protagonistas. Outras definicións insisten en poema épico, heroico, exemplar. A novela nace do poema épico. De que grandes heróis e de que exemplaridade falamos? A épica de Galicia non son as batallas, que non as houbo ou se perderon, nin os grandes personaxes que algún tivemos. A grande épica de Galicia é unha épica anónima e colectiva, a emigración. Perdón. Con historias como as que se narran en A República dos Soños, das que os personaxes aparecen como arquetipos, ás veces como anécdotas, mas que no seu conxunto constitúen esa noite estrelecida da que fala Castelao na Alba de Gloria, millenta de luciñas que como vagalumes enchen o universo. Esa é a verdadeira épica de Galicia, a forza dun pobo que malia os cataclismos da historia soubo manter viva a memoria e a tradición que en moitos casos era a propia dignidade, aínda que non sempre se formulase desta maneira. Descubrín a Nélida de Cotobade
naquela presentación falando da República dos Soños e descubrina tamén dentro de min cando a sentín falar dos seus anos de infancia en Cotobade e Carballedo, da Sesteira, do pé da Múa, a Ponte de Borela sobre o río Almofrei, Santa María de Augas Santas, Loureiro, Tenorio, Monte Castelo, a Portela. Moitas desas referencias eran tamén miñas, da miña infancia, cando os meus pais nos levaban á aldea onde o avó Mariano puxera a escola durante anos e onde nos levaban ao meu irmán e máis a min para mudar de aires, como se dicía. Vivíamos en Pontevedra, a Borela, onde a miña familia aínda ten algunha propiedade, está pouco menos de 20 kilómetros, hoxe un nada, daquela algo máis, un trasecto que o avó Mariano, mestre de Borela, facía en bicicleta. A miña nai, direi a miña segunda nai, foi compañeira de Nélida na escola da aldea que ela tamén lembra nos seus escritos. Lembraba a miña nai os anos de convivencia coa nena dos americanos, a nena do Brasil, que tiña unha capacidade económica por riba das outras nenas da aldea, pero que convivía con ela, así as festas, participaba nas cerimonias daquela Galicia rural onde se esfollaba o millo, se achábanse as patacas, soaba a gaita ou a acordeón nas romarías, contábanse historias a carón das lareiras, ían e viñan as meigas polos camiños, aparecían os defuntos debaixo da figueira, os mouros habitaban debaixo das pedras. Ese mundo foi en parte a herdanza que levou Nélida Piñón de regreso ás Américas, logo dos 2 anos dos 10 aos 12. Os contos e as historias do avó Daniel que ven ser o trasunto do avó Xoán de Sobreira, o mundo que descubriu ou reencontrou naquelas terras de Cotobade. E digo reencontrou porque en gran medida ese mundo xa viña dentro dela, desde a memoria dos seus na primeira infancia en Río de Janeiro. Se acaso en Borela esas historias a orgullaron. Cando era rapaz, Brasil era unha referencia fundamental para os emigrantes de Terra de Montes, onde empezan as estribeiras de Borela, Viascón, Sesteira, Tenorio, Carballedo. Lembro a romaría que armaban todos os anos na parroquia de Pelete na Augas Santas, onde avillaban unha gran pipa de viño para celebrar o patrón. E viñan os emigrantes de México e Brasil con as familias, en parte para fachendar do que alá lograran, pois como dio Madruga da República dos Soños, o peor que lle pode pasar ao emigrante é volver co fracaso. Na edición galega da novela de Nélida hai 2 cousas que chaman a atención. En primeiro lugar, a cuberta, o primeiro que fala dos libros. É a recreación dunha estampa do Peirao de Vigo na época do embarque de emigrantes para América, coa súa baranda de pedra e o peirao de madeira para acceder aos barcos. O segundo, e non é cousa menor, é a dedicatoria. A autora dedica a novela a estirpe dos que chegaron ao Brasil e dá os nomes para que non se perda a memoria. Amada Morgade Lois e Daniel Cuíñas Cuíñas, os avós. Lino Piñón Muíños, o seu pai, que puso nas súas mans os primeiros libros, e Maita Cuíñas Pires, Abeliña Cuíñas, Celina Cuíñas, Antonio Cuíñas, cunha referencia especial para a nai, tan importante na súa biografía. Carmen Cuíñas Piñón, a saga dos Cuíñas. Volvo ao principio. Sinto non poder participar en persoa nestas jornadas que organiza a sección de literatura, grazas a Marilar. Un saúdo moi cariñoso a Carla Vasconcelos da Silva, que hai anos nos recibiu na súa casa de Río e nos acompañou con Nélida a recepción que a Academia Brasileira de Letras fixo aos escritores e escritoras de Galicia en 2019. Lembro as palabras de Nélida naquel acto. Hoxe é un día dos galegos e un día grande para min. Síntome galega e brasileira. Formo parte da literatura brasileira, pero o meu corazón, a memoria dos meus pais e as lembranzas da miña infancia, que son as que en gran parte explican a miña visión do mundo, están en Galicia, nunha aldea galega. É imposible entender Brasil sen os galegos. En Brión, 28 de outubro de 2024, Vítor Freixanes. Ben, eu quería brevemente falar de que en Nélida Piñón a escritura vence a morte. A escritura, as historias imaginadas e contadas derrotan a morte noite tras noite en Voces do Deserto, a súa reescritura da historia de Xerezade.
As historias non morren, quería dicir, se son contadas unha e outra vez de novas formas. A escrita derrota tamén a morte de Nélida, pois temos a súa voz viva nos seus libros. Vou seguir a Nélida por un dos moitos camiños que abriu coa súa subversiva escritura. Un no que dá voz ás mulleres, que di en O sorriso de Sara foron desautorizadas e condenadas ao silencio histórico e a que chama a memoria clandestina, no que interpreta a historia de Xerezade de outro modo en Voces do Deserto e no que na Casa da Paixón hai máis de 50 anos, en 1972, creou Mulleres desexantes, mulleres suxeito de desexo e non só desexadas. En Voces do Deserto, Nélida Piñón narra As mil e unha noites nunha versión fascinante, nova, pois aínda que coñecemos a historia, coñecemos o narrado, a ollada de Nélida revela o que estaba oculto. A historia de Xerezade, catámonos agora, é a da resistencia da imaginación contra a morte, contra o califa, di a novela, a brandir o membro como instrumento de conquista. Non podemos saber cando Al-Laila ou Al-Laila foi contado por vez primeira, mas foi posto por escrito polo menos no século IX. Se eu non fose Marilar, tal vez me gustaría ter sido noutro mundo alternativo Nadia Abbott, que foi a muller que en 1947 na Universidade de Chicago, entre un mazo de papiros que viñan de Exipto, descubría un fragmento do século IX, ese, que tendes aí co inicio das noites. A colección, di Nadia, contén só uns pouquiños deses primitivos documentos, dos 300 e pico só 6, pero un deses 6 é un fragmento do Al-Laila. Interesante, ese manuscrito está cuberto de escrita por 6 mans diferentes, ocupando todo o espazo. Hai un fragmento de Al-Laila. Al-Laila, hai frases garabateadas nas marxes por 2 mans, hai unha figura humana deseñada, hai un rascuño dunha carta persoal e hai unha testemunha legal no mes de Safar de 266 que corresponde ao ano 879 da nosa era. Papéis e pergameos foron durante séculos escasos, caros e reutilizados unha e outra vez. Os palinsestos son unha metáfora da escritura, porque reescribimos sobre o escrito ou contra o escrito, como facía Nélida, ou ás veces desescribimos. E pouco importa se a historia foi xa contada desde o século IX ou XXI, como fixo Nélida, porque encontramos prazer en oír e ler o que sabemos, e en todo caso Nélida converte-a nun conto diferente. Nélida, como contas veces, As mil e unha noites desde a perspectiva de Dinasarda, que é a irmá de Xerezade, cómplice na súa estrategia en demorar a morte coa forza das historias. E Dinasarda, agochada, imagina detallos, encontros sexuais entre Xerezade e o califa ardendo de desexo. A vitoria de Xerezade, revela a Nélida, é lograr que o califa lle cedese a máquina de fabricar soños, admitindo que unha historia pode salvar do cada falso. O triunfo de Xerezade e dos contos que narra e dos contos daquela é protagonista son unha construción máis duradeira que os palacios de pedra, como do califa. Non sei se non me manxo moi ben con isto, se me resiste. Nélida e a Fouta contanos de outro modo historias e atrévese coa Biblia. A persoa que está aquí no medio, referíme antes a ela, é Carmiña Villarino, xa digo, non pode estar hoxe aquí connosco, mas quero facer esta homenaxe. Abaixo non se ve moi ben, está Nélida o día de ser promovida como doutora honoris causa da Universidade de Santiago.
En 2002 falounos na Universidade de Santiago de Compostela o sorriso de Sara, a muller de Abraham, de como enxergaba o que os demais non vían. O sorriso de Sara Seica foi inicialmente titulado O sorriso de Sara e a memoria clandestina, e despois foi recollido en 2008 en Aprendiz de Homero. O ensaio iníciase coa constatación de que a memoria de Deus está na Biblia, mas é só a memoria da que Abraham se fixo intérprete. E di Nélida, o que podería pertencer á esfera do soño, da invención ou do delirio, gañou a consistencia dun relato que aínda hoxe serve de fundamento para o mundo cristán. Porén, Sara estaba a carón de Abraham, como sombra e implacável observadora. Ela é a memoria da outra cara de Deus. Embora na práctica desautorizada a dirixirse ao Señor, condenada pois ao silencio histórico, Sara tórnase testemunha. A memoria que Sara resista constitúe impenetrable misterio. A xeografía real e mítica de Sara, limitada pela condición de muller, restringíase aos límites da tenda que se armaba e desarmaba segundo as leis do nomadismo e dos intereses sociais. Nélida recupera esa voz, condenada ao silencio histórico, os límites da tenda por medio da ferramenta da imaginación e obriga a Xehová a prestarlle atención. Non quero esquecer o maravilloso título Aprendiz de Homero. Bueno, Nélida ten uns títulos. Nélida, a contadora, era unha muller que gozaba dos praceres da vida. Xa se dixo aquí das paisaxes, dos libros, das comidas, da bebida, da música. Durante moitos veráns asistiu ao Festival de Bayreuth. Compartíamos a adoración por banner, aínda que eu, de momento, non fun a Bayreuth. Até ser expulsada, segundo dicía, pola incomodidade duns asentos deseñados seica polo propio músico por algúns dos seus intratables descendentes. Nélida atribúe o repertorio dos praceres o estado de alerta, o estar viva, e crea mulleres que, como a Marta en A Casa da Paixón, distínguense polo exercicio de usufrutuar algunha cousa próxima ao prazer. A propia Nélida describe a súa linguaxe, xa o citou Antonio, como a erotización do verbo, un discurso amoroso de alta densidade erótica onde se encontran as forzas máis misteriosas e oscuras da vida. Unha densidade erótica ausente da meirande parte da escritura das mulleres e das mulleres reflectidas na escrita, na que o desexo feminino é suprimido. E podemos lembrar, ainda que foi un século antes, as críticas á insolación de Emilia Pardo Bazán, de 1879, porque a súa protagonista desexa, ainda que non se nos dan escenas descritas en detalle. Marta desexa. Ten a decisión sobre a súa sexualidade. Odeio os homes desta terra. Amo os corpos dos homes desta terra. Cada membro que les posúen me mostran para que eu me abra en esplendor, mas só me terán cando eu ordenar. Os homens a desexaban como se ela fose bicho, mas non a terían a menos que se decidise do meu corpo cuido eu. Seu ollar en chamas, dicía, para que eu me abra en esplendor, o seu ollar en chamas. Na carta a Clarís, en Os rostos que eu teño, para alén de lembrar que como fillas de inmigrantes defendemos a xustiza social, Nélida proclama: non era eso. Pero non era eso que quería poñer. O que nos mantén alerta, querida Clarice, é atrasado pela luxuria ao corpo e do espírito, o repertorio dos prazeres residos pelo don da vida. Magnífico libro, Os rostos que eu teño. Entón, agora, sí, cando queiras, ordenador. Nélida, que nos deixou furtivamente hai 2 anos, describiu moitas veces a súa chegada a Galicia, a Cotobade, a visión das vacas, dos carros, das fontes, como unha revelación. Soube nese instante que amaría Galicia para sempre. E así foi, con intensidade. Quero dicir que non
é, Nélida, a única persoa que eu coñezo que considera as vacas fermosas, e ela seguro que isto lembraba xa Homero, falaba dos fermosos ollos de vaca de Hera, pero indo máis próximo, un sobriño meu, que ten un pai asturiano, cando era neno dicía a súa nai, cando saía así un pouco preparada para ir a unha festa: mamá, estás tan guapa como unha vaca. Con toda sinceridade, non era ironía. Isto non é Cotobade, os dous que tendes á esquerda, un valado e unha corredoira en Soutelo de Montes, moi próximo, quen non querería perderse por esa corredoira. Outro é unha corredoira de Toba que coñezo ben, e para min estes lugares son do máis fermoso que hai en Galicia, son o paraíso, e eu creo que moitas destes valados e corredoiras son unha especie de pano bordado que eu comparo co paraíso que está nos mosaicos, o que tendes aí no recanto da igrexa de Santa Apolinar en Clase, en Rávena. Cando visitou Galicia entre os últimos días de setembro e a primeira semana de outubro de 2022 non queríamos creer que era a súa despedida. Ben, asallónos coas súas luminosas palabras e confesoume o desexo de coñecer Fisterra, un lugar que eu creo que era tan mítico para ela como é para Mateus os Sagres, da súa novela Un día chegarei a Sagres. O primeiro domingo de outubro, un día radiante que nos concedeu algunha deusa, percorremos con Carla Silva, a súa compañera Muros, Orre de Carnota, Fervenza dos Xallas. Aquí estamos na Fervenza dos Xallas, o Faro de Fisterra. Comemos en casa Lestón, un restaurante familiar, onde malia anticipar que comería marisco, pediu empanada e polvo. Non podía resistirse aos pratos enxebres. Despois de ver Fisterra, eu teimei a acabar o día en Touriñán, que é o verdadeiro Fisterra. Non me vou a meter en facer medicións astronómicas aos romanos, pobriños facían o que podían. Touriñán, ademais, estábamos soas. Estábamos as tres soas. Chegou unha persoa que nos fixo unha foto as tres. Tivemos que termar das varandas para non ser arrebatadas polo vento. Cada unha ten os seus mitos e eu amo compartir Touriñán con quen sabe aprecialo. Agasallóunos cunha mensaxe de voz, case non vía, mas a súa curiosidade, como a dunha nena, estaba intacta. Se apenas podía enxergar os grandes tombos do mar debaixo de Touriñán, si que sentiu o vento no seu corpo, o repertorio dos praceres. Nélida marchou. Porén, deixounos en herdanza a fabulosa construción levantada coas súas palabras. Declárase aprendiz de Homero, mas para nós é mestra de contar historias. Como na súa xerezade a imaginación resiste e a escritura vence a morte. Moitas grazas.